estes animais acadarán todas as miradas na xornada do vindeiro sábado. Será na 26ª edición da Feira Cabalar de Palas de Rei, un evento xa consolidado e presentado este xoves nun lugar emblemático da vila, a Igrexa de San Salvador de Donas. Dinamizar a comarca deste xeito con concertos, xantar popular de todo tipo, haberá desde carne hasta produtos veganos, haberá tamén exposición de carros. Isto quero facer fincapé en isto porque vai ser unha das únicas exposicións de carros que se fixo en Galicia. Unha programación completa na que tamén se inclúen actividades para nenos ou un desfile de beleza equina. Este evento lúdico e cultural organizado pola Asociación A Capela é posible grazas á colaboración da Deputación. Este ano queremos agradecer especialmente a colaboración da Deputación Provincial de Lugo, que a través do Plan Único colabora activamente no objetivo de levar a cabo esta Feira do Cabalo. Da Deputación de Lugo nos sentimos plenamente satisfeitos de poder participar con esta celebración, porque non só é un evento dinamizador do cabalo, sino que é moito máis. Achéguense este sábado a Tabilar de Donas para desfrutar dun maravilloso espectáculo ecuestre, unha oportunidade única que non poden perder.